Había grandes esperanzas, pero o que está pasando co marisco en Vilanova nunca antes pasara. O caso é que hai marisco, sí, pero que non medra o suficiente, non dá o talle. Chega aí, non é comercial, non sei por qué, que nin por que non, desaparece. Pois xa o vistes, eles teñen marisco, pero eso, comeza a medrar, de súpeto se detén o crecemento e xa non vai para arriba. Lino, o patrón maior da cofraría de Vilanova, dinnos que eles non entenden o que pasa, pero que son moitas as perdas que están tendo. Na súa confraría xa levan o 75% da facturación perdida, o que supón millóns de euros. Eles non explican o que pasa, pensan que o mellor é o mar, que xa non dá para máis, os biólogos din que é a baixa salinidade, que as verteduras... Bueno, eles non se atopan explicación, pero non se deteñen, tentan solucionar esta problemática, entre as moitas cousas que están facendo, é arar os areais para que así a terra se descompense e así se oxixene o vival. Lino, patrón maior da cofraría de Vilanova de Arousa. Este é o tamaño onde o marisco chega e para, non? Sí, o do tamaño que é eso, chega aí, non é comercial, non sei por qué, que nin por que non, desaparece. O normal é por aquí que viras agora por aquí por arriba a meixas grandes. É como se desapareceran. Levamos un ano e pico unha situación sinceramente dramática. Temos marisco, en algunhas zonas, claro, e non hai talla. Falín con outros patrón maiores e teñen o mesmo problema todas as cofradías. Cambio climático, vertidos, eu penso que non sabemos nin nós, nin biólogos, nin nadie. Eu, sinceramente, penso que o mar chegou a un punto e dixo hasta aquí, basta. Explotou, porque realmente eu penso que nadie sabe o que está pasando e a solución a vexo moi cruda, moi cruda. Temos nalgúnas zonas, temos moita ameixa, pero non desarrolla. Entonces hai outras que sí que hai, pero nada, son moi pequenas. Entonces estamos nunha situación bastante difícil, pero toda ría prácticamente. O estamos a traballar zonas improductivas para o crecemento. O crecemento para que desarrolle ben a ameixa e a ver se así xa arrancamos. A ventaxa que vimos é que chegamos a facer muestreos e había marisco, había moitísimo marisco. E quedamos contentos, dixamos, hostia, mira, temos o futuro aí, que pasa? Foron pasando os meses e fomos facendo muestreos, e dixemos, aquí algo pasa. Chegou a hora de ir ao mar, e xa lle digo, a situación cando chegamos quedamos asombrados. Pues estamos actuando nas zonas do Esteiro, zonas do Terrón e zonas das Inas. Temos bastante traballos. Dos anos que levo eu, por exemplo, nunca vin que houbera tan pouco, sabes? E que non desarrollase. Hoxe en día costalle, xa antes lle costaba 2 meses, 3 meses, ahora levalle casi un ano. Eu levo aquí 2 anos, no ano 23 facturamos 2.800.000 e algo mil euros, este ano, o 24, 600 e pico mil euros. Temos unha baixada de máis dun 75%. O que podemos facer, o que está nas nosas mans é sembrar, a ver se tendo o suelo máis débil, desarrolla máis. Iso é a situación nosa. Eu, nos 30 anos que levo ao mar, non se recorda isto nunca. Anos bons, anos malos, malísimos, pero isto non, esta situación. A administración, falamos con ela, está investigando a ver que pasa, esperemos que sea a solución, porque se non é así, vai haber que cerrar a porta. O Testal, a Ría de Noia, presentámoslle a Manola. E a Manola presentámoslle de novo o Testal, a Ría de Noia, porque regresades á campaña. Sí, sí. Pero é moi... A japónica é moi pequena e o berberecho tamén. Moi pequeno, cola moito. O arranque malísimo. Moita riada, xa vimos a coller o que o mar botara fora. Xa se prevía que iba a ser malo. Hai moita cría, pero non medra. Miren iso que hai. Cunchas, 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 cunchas. Sacúdese. E vai para baixo. Non hai tamén. Que cupo tendes en berberecho? Ahora 3 kilos de berberecho, e 3 de japónica, e 2 de fina, e 3 de babosa, que é na colla. Que na colla. Que é na colla, claro. Dos datos que marcaron onte os prezos, as cotizacións, temos, por exemplo, a meixa fina, fixémonos no cupo, no que apañastes realmente. 46 kilos. 46 kilos e medio entre todas e todos. Entre todas e todos. Eu non levei ningunha. É que non hai aquí. Paco,
Arriba e abaixa, non? Sí, ves, agora unha japónica na mai. Primeiras exemplares despois destes 2 meses de parón, non? Sí, para que aumentara un pouco o marisco, pero non aumentou nada. Algúnas que dan a talla, pero estas son as que dan a talla. As outras tens que tirar con elas. Isto non se entende, porque en 5 anos cada vez vamos a menos. Xa levo uns anos aquí e nunca vin que o marisco non medrara como este ano. Non sei que lle pasa. A ver, que se sinto? É duro, mira. Agora, cando levantes, é cando encontré a sorpresa de pensar, estou aquí tirando. E vemos o resultado, Vemos o non? resultado. Pois ala, vámoslo ver. A japónica, pero, que? 3. Agora, outra rastreada. E a coller 3 kilos. Eu che podo dicir, este é o meu 4º ano, eu xa non collín temporadas boas. Foi a menos, e cada vez máis a menos. Ou pensas agora en cambiar de opción laboral? Si vou ter que buscar un súper ou en algún sitio hai que buscar, que me gusta o meu traballo, pero non. Eu non quero, E quererías quedar? sí. Porque o traballo gustame. O que pasa que eso de que antes traballaba 6 meses e vivías o resto do ano, olvidouse. Eu teño 2 irmáns que están en barco, eles si viveron os tempos vos. Pero eu agora, nada. Eu, de feito, onte eu a meu irmán tuvenlle que dar. Non facía o cupo da japónica. E son 3 kilos, Cando había 20-25 kilos, As que levan moitísimos anos di que todo se recupera, pero isto está moi difícil para que volva a ser o que era.